Fanon e os radares. Escribiu Fanon: el intelectual colonizado ha invertido su agresividad en su voluntad apenas velada de asimilarse al mundo colonial. Surge fácilmente una especie de esclavos manumisos. Lo que reclama el intelectual es la posibilidad de multiplicar los manumisos. O intelectual colonizado quere asimilarse ao sistema colonial. Logo, crea os radares e o que busca é máis escravos que queiran simplemente entrar a esa estructura colonial. Escribiu Fanon: las masas, por el contrario, no pretenden el aumento de las oportunidades de éxito de los individuos. Lo que exigen no es el estatus del colono, sino el lugar del colono. En Galicia, todos esos partidos nacionalistas que Fanon escribiu amplamente sobre iso, desde as institucións, e dame igual o partido, que estas asociacións, a Mesa pola Normalización, e Consello da Cultura, todo isto, buscan o status quo do colono, non o lugar do colono. Ao final, dunha forma natural, non é algo conspiranoico nin nada así, van facendo parte desa estructura e, como individuos, atopan aí un sitio cómodo. Cómodo é o que digo eu, profesionalizar a túa defensa da lingua, da cultura e todo iso, repórtache uns beneficios e, hostia, eu teño a vida arreglada. Eu agora son o intelectual de que defende a lingua, eu o que defende a música, eu o que defende o baile. E que necesito? Creo un radar, a min agora o colono díxome, veña, dalle para diante a esa defensa de lo nuestro. Creo o radar e busco outros escravos liberados, aos que lle dou unha parcela. Nas colonias, tal como conta Fanon, evidentemente temos que trazar algo aí mental, o amo libera o escravo e dalle un anaco de terra. E ese escravo ten solucionado. E dai pódese crear esa estructura, cando falamos en Galicia, non? A defensa da lingua ou o que sexa. Por exemplo, cando o goberno bipartito e a Mesa pola Normalización pasa de 30 e pico mil euros de subvencións a máis de 100.000, ese escravo manumiso di, eu, escravo, douche máis terras, pasa para aquí. E todo sigue funcionando nese sistema colonial. Di, xa está, a min xa me asimilaron e isto funciona. A masa, a xente das aldeas, que diría el, a masa en Galicia tampouco non quere ser asimilada. E Castelao digo no Sempre en Galiza. Galiza é un pobo imposible de asimilar. A masa é imposible de asimilar. Os radares collen aquelas persoas máis sumisas, que, ademais, nun contexto tan individualista, ti ven que eu douche un anaco de terra. E se te portas ben e colaboras, douche outro anaco de terra. E aí temos élites, esas élites locais, e logo temos unha masa que non quere ese status quo, quere o lugar, do colonizador. É iso. Está bastante ben descrito, só que hai que traelo a un plano moito máis simbólico, non? Xa non é un cacho de terra, xa non é... Mais eu sí que creo que é difícil de asimilar. Non creo
non dunha forma derrotista, eu non creo no galeguismo, porque creo que esta é a dinámica. Por iso digo, eu non son galeguista. Eu non creo na posibilidade nun mundo global de salvar a nosa cultura tal como se di. Creo na posibilidade de musealizala e sostela aí e que sirva precisamente para fascinar incluso aquel colonizado que xa é élite. Oh, que bonito a pandeireta, oh, que bonito como bailan. Mas non creo, aínda que eu fago dunha forma íntima na miña vida cotiá, habito ese pobo e vivo nesa eternidade que dixo Castelao, non? Onde a tradición e o noso non se albisca no porvir, nin está no pasado, é a miña vida. Aínda que eu vivo así, vivo coa certeza de que non é posible realmente nun mundo global e cunha élite tan perfectamente asimilada polo noso colonizador que hoxe pode ser calquera cousa, non é posible. Escribe Fanon: el campesinado es descuidado sistemáticamente por la propaganda de la mayoría de los partidos nacionalistas. Y es evidente que en los países coloniales solo el campesinado es revolucionario. Só a masa é realmente revolucionaria, mais Galicia é un pobo sumiso. A masa é só resistencia. Por iso Castelao escribe, é un pobo, dicía el, imposible de asimilar. E eu creo que hai unha masa que é resistencia. Eu vivo aí. Eu véxoa. Que o sigue vivindo dunha forma ontolóxica. Mas eu creo que chega un punto onde as novas xeracións non o viven desa forma. Non concordo con Castelao. Non é imposible de asimilar. É un pobo que foi moi difícil de asimilar, pero que hoxe maiormente está asimilado. Por exemplo, este tema dos radares e a proxección cultural como algo que depende dunhas élites e as condicións para estar no radar son precisamente a sumisión. Dentro dese pobo sumiso tes a opción de colocarte en radares ou participar aínda que sexa como espectadora diso, porque é esta panda, non? Ou ser Castelao e vivir no exilio dentro da túa terra, sen abandonar a terra, estás exiliada polas élites totalmente asimiladas por ese sistema colonial onde teñen un lugar que lles é cómodo, que os beneficia, profesionalizan iso e iso funciona totalmente ca lóxica colonial, que xa o digo, hoxe é calquera cousa. E cunha lei que fala de internacionalizar, estamos sempre nese movimento circular, onde adapto o meu para que guste fora e asimilo eu todo o de fora e daquela é recíproco. Eu asimilo o de fora e é ese momento no que Castelao deixa de ter razón, porque o de fora consigue asimilar o noso pobo e a nosa cultura. Eu elixo ser resistencia. É algo moi íntimo, moi persoal meu, que aínda que pode parecer que ten un custo social, é coherente co que eu si entendo como galeguismo. Por iso o chamo activismo do cotiá. A miña vida cotiá é coherente
co meu amor á terra, non como se a terra é isto, eu estou aquí amándoa, senón porque eu son a terra e a terra son eu. A idea de Castelao, esa eternidade. E quero vivir nesa eternidade. Nesa participación activa na miña cultura como algo que é o único que fai que iso exista. A participación activa. E activa non é debaixo dun programa, debaixo dunha organización que as élites deciden. É unha cultura non institucionalizada. É unha forma de habitar a túa terra na que ti és inseparable da terra. Eu non sei se entende. Na que non te proxectas, non buscas nada, non é un camiño novamente, é vida.